Simplemente trátase, porque agora explicará todos os detalles, a matrícula está aberta, da presentación e animar os compañeiros a que se apunten, porque o inglés, como se di outro, é absolutamente necesario nesta profesión. Sin máis, dou a palabra a Gonzalo, que nos vai explicar. Moi ben, pois moi boa tarde. Moitas grazas, Luís. Moitas grazas tamén ao Clube Internacional de Prensa de Santiago por darnos esta oportunidade de presentar este curso monográfico de inglés para xornalistas. É un curso que tamén se chaman cursos de actualización para colectivos profesionais, neste caso para xornalistas, partindo de un nivel B2 de inglés. Para matricularse nel, como veremos despois, non é necesario acreditar o B2, pero sí que ese vai a ser o nivel que se imparta no curso, e por tanto as persoas que non teñan ese nivel pois quedarían, digamos, un pouco atrasadas. Ben, é un curso de actualización das destrezas, sobre todo de comprensión e expresión oral, como veremos despois, e tamén de mediación de textos orais e de produción incluso de textos escritos. É un curso que se vai celebrar na sede central da EOI Santiago. A Escola Oficial de Idioma de Santiago, como sabedes, ten a sede central en Vite e ten 5 seccións máis, pero este celébrase en Vite. Como dicíamos, partimos dun nivel B2 de inglés, e é un curso cuadrimestral. Neste caso, estamos presentando do primeiro cuadrimestre, haberá outro do segundo cuadrimestre, e dunha duración total de 60 horas. A modalidade, atendendo ao estudo de necesidades que fixemos tamén en colaboración con este centro e con outros máis que despois referirei, pois vai a ser semipresencial, porque había persoas que querían presencial, había persoas que querían totalmente online. Finalmente optamos por esa semipresencialidade. Eso quere dicir que haberá un horario presencial os luns de 4:30 a 6:30, xa está fixado. Comezaremos en setembro, en principio o 11 de setembro, e logo despois haberá tamén nunha aula virtual materiais nos que as persoas que realicen o curso poderán facer as súas actividades ali, serán guiadas polo profesor ou pola profesora que vai a impartir este curso. O número de prazas para o curso, sendo un curso de nivel B2 desta modalidade, é de 25 persoas por cada cuadrimestre. O prazo de matrícula xa está aberto e vai se prolongar até se completar o grupo. Non fai falta ninguna preinscripción, simplemente fai falta realizar o proceso de matrícula, que despois tamén explicaremos. E, como dicíamos, ao comezo do curso témolo previsto, a non ser que haxa algunha incidencia de última hora, que se avisaría o 11 de setembro, e a finalización sería o 21 de decembro, co cual completaríase ese cuadrimestre e esas 60 horas totais. Ben, entón, en canto aos obxectivos de aprendizaxe que temos diseñados para este curso, é que é un curso que está dirixido, como dicíamos, a xornalistas profesionais e profesorado tamén da Facultade de Xornalismo, que desexen desenvolver esas súas competencias de comprensión, expresión oral e escrita, e faremos especial fincapé nos seguintes aspectos. Ben, por un lado, a comprensión oral de textos xornalísticos extraídos da radio, da televisión e de outros medios da internet, sempre nun nivel B2 de lingua. Por tanto, inda que as materiais que se van a empregar son materiais auténticos, serán adaptados ou escolleránse aqueles no que o nivel de dificultade se corresponda co nivel B2. Outro dos obxectivos é o de mellorar a expresión oral para a locución de textos xornalísticos, tanto na radio como na televisión e outros medios, sobre todo a través tamén de internet. A expresión oral para a realización de entrevistas nestes medios, é dicir, prepararnos e facer prácticas de posibles entrevistas e, por tanto, practicando esa destreza comunicativa da expresión oral. E, por outro lado, tamén, no que son as destrezas escritas, planteamos a expresión escrita para a redacción de noticias e entrevistas nestes medios. E, por último, xa como un obxectivo xenérico, que non é específico de xornalismo, pero que sí que axuda a mellorar todos os demais destrezas e actividades de lingua, está o do perfeccionamento da pronuncia e da entoación, que, claro,
no xornalismo, pois como podedes comprender, como saberedes, é moi importante, sobre todo cando estamos falando de xornalismo oral, non escrito, e iso é un dos elementos, digamos, transversais que nos queremos desenvolver. Ben, en canto á certificación que se expedirá, ao finalizar o curso, será unha certificación oficial expedida pola Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidade, tras finalizar o curso, e que a finalización e o desenvolvemento do curso teña sido de aproveitamento para as persoas que participaron nel, non? Por medio, pois, dunha avaliación que vos presentarán no momento de iniciar o curso. Ben, como se pode un matricular? En primeiro lugar, temos que ter preparada a documentación, porque a matrícula é totalmente online e, por tanto, unha copia do documento de identidade, sexa, bueno, o que corresponda, o xustificante de pagamento das taxas ou o xustificante de exención de pagamento se proceder. Por exemplo, familias numerosas, de diferentes categorías, tamén hai exención para persoas que sofran violencia machista, en fin, tamén vítimas do terrorismo, ainda que supoño e esperemos que non haxa, pero, en todo caso, antes de se matricular, hai que ver se estamos en algunha desas condicións. E xa, unha vez que temos preparada a documentación, hai que cargala na aplicación de matrícula. A aplicación de matrícula podes acceder a ela directamente a través da web da Escola Oficial de Idiomas eoisantiago.gal. E hai que ter en conta que a matrícula non será válida até completar este paso, até cargar toda a documentación, porque podemos reservar a praza, pero se logo despois non cargamos a documentación, pois a matrícula, en principio, quedaría anulada. Sempre hai un recordatorio a persoa que teña algo por facer. E ben, nesta ligazón temos a ligazón para realizar a matrícula e tamén o procedimento para a liquidación das taxas, que remite a un procedimento que logo leva á páxina de Facenda da Xunta, que é onde hai que realizar ese pagamento. Ben, en canto ás taxas do curso en si mesmo son de 90 euros, polas 60 horas, porque a taxa que se estipula é de 1,5 euros por hora, segundo as taxas da Consellería da Xunta de Galicia. Si nunca se estivo matriculado nunha escola oficial de idiomas galega, é dicir, se é a primeira vez que se matricula, sexa nun curso monográfico, sexa nun curso ordinario, pois temos que pagar tamén 22 euros pola apertura do expediente, que xa, digamos, quedaría para sempre. É dicir, se se volve a matricular outra vez nunha EOI galega, nunha escola oficial de idiomas galega, pois esa taxa de apertura do expediente está completa. E despois tamén temos as taxas por servizos xerais, que son de 13 euros, e aquí é para as persoas que non estean matriculadas ou que non se matriculen no mesmo ano lectivo, 23-24, pois ten que pagar esa taxa de servizos xerais. É dicir, se te matriculas, por exemplo, neste curso de xornalismo, pero tamén despois te matriculas no segundo cuadrimestre, ou te matriculas nun curso ordinario de outro idioma, ou deste idioma, calquera que sexa, ou noutro monográfico, xa non a terías que pagar, eso unha vez por curso. Entón, para as persoas que xa teñen aberto o expediente son 103 euros, e para as persoas que non teñen aberto o expediente son 125 euros. Bueno, un precio bastante módico se temos en conta que se trata de 60 horas durante un cuadrimestre. E nada máis, isto era así en liñas xerais o que vos queríamos comentar. Queremos dar as grazas ao Centro Internacional de Prensa de Galicia, porque cando lle presentamos a nosa idea, pois acollerona dunha forma excelente, sobre todo Luís, que é ademais un avanzado alumno, destacado alumno da Escola Oficial de Idiomas. Inmediatamente tamén nos puxemos en contacto a través do propio centro coa Facultade de Xornalismo e coa súa decana para presentarlle o proxecto, que tamén o acolleu dunha forma tamén moi positiva.
e digamos que comentaba a posibilidade de que o profesorado de xornalismo se poida inscribir, porque este curso, como decíamos antes, está destinado a xornalistas xa, non estudantes de xornalismo e profesorado de xornalismo. E despois tamén ao Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, que tamén colaborou con nós, tamén difundiu a información que fomos dando nos diferentes pasos. Somos a Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela. Aquí teñen o teléfono en caso de que teñen algunha dúbida, en caso de que a matrícula, cando se estén matriculando, pois hai algo que non lles vaya. É unha matrícula, estas matrículas a través de internet a veces son un pouco farragosas, non? Un procedimento que hai que seguir, unha matrícula que establece a propia Xunta de Galicia e que ten ademais o engadido de pagar as tasas, que se poden tamén pagar isto presencialmente no banco, se se quere, e logo despois mandar o recibo de telo pagado. Pero, bueno, sempre temos estes teléfonos abertos de información para calquera incidencia que se produza. Lembren que en Brao temos un horario reducido, en xullo abrimos desde as 9 da mañán hasta as 2:30 da tarde e en agosto desde as 10 da mañán a 1 da tarde. E tamén, se teñen algunha cuestión urxente ou non dan contactado a través do teléfono ou queren facelo agora sen que o teléfono non está operativo, poden escribir un correo electrónico a secretaría@eosantiago.org e calquera outra información complementaria, porque todo isto que lle estou dicindo e máis aínda, máis explicacións acerca da matrícula, dos pasos que hai que dar, moi polo miúdo, pois poden facelo a través da páxina eosantiago.gal. E isto é todo o que quería transmitir. Animamos as persoas que nos están vendo a que se matriculen. Creo que as xornalistas, profesores de xornalismo, pois van a ter un curso que vai ser de moito proveito para eles e estamos ali para resolver calquera dúbida. E, de novo, agradecer ao Club Internacional de Prensa de Galicia por ternos dado a oportunidade de presentar o curso e en especial o seu presidente, que tamén sempre estivo, pois a todos os presidentes, a todos eles. Somos todos presidenta, temos presidente, para a presidencia sobra, non hai problema. Pois a todos vos, moitas grazas. E gracias a ti, Gonzalo, polo interés que puseche desde o primeiro momento, gracias á Escola Oficial de Idiomas, sempre na punta e na vanguarda de iniciativas que realmente para nós é moi satisfactoria porque nunca se fixera unha cousa así e que nos trataremos tamén de difundir entre os nosos socios na Asociación de Xornalistas de Santiago, que é a que xestiona esta institución presidencial e tamén, por así decirlo, o Colexio de Xornalistas que tamén temos e a facultade coa que temos tamén un convenio de colaboración e que neste tipo de cousas non tivemos ningunha dúbida en apoiarnos as sinerxias conxuntamente. Ogallá que teña éxito este curso, que vaya máis, que se repita nos próximos catrimestres e que, en fin, que éxito para todos e moitas gracias a vos e especialmente a ti, Gonzalo. Gracias.